dentro de este debate bastante, bueno, bastante non, este debate estéril, por lo menos querería sacar alguna cousa en limpo. Non pretendo convencer ao grupo mayoritario, non son tan ingenuo, pero si por lo menos deixar claro, señor Fariñas, a vostede que moitas veces o convenzo, o que pasa é que non se atreve a votar en conciencia, pero non lle dé así a cabeza. Entón, catro cuestións que nos parecen fundamentais. Catro cuestións que nos parecen fundamentais. Sí, sí. Que nos parecen fundamentais dentro desta sección que poderíamos clasificar, calificar como fracasos, pero non vamos a calificar así. Unha cuestión, a xestión do lixo, poderíamos calificar como fracaso si durante todos estes anos os gobernos populares tivesen como objetivo conseguir un sistema de xestión do lixo racional, ecolóxico, onde primase a reducción, a reutilización, a compostaxe, a reciclaxe. Pero non é fracaso, porque vostedes nunca pretenderon eso. Como casi sempre, para interpretar as políticas que vostedes fan, hai que utilizar a clave do negocio, a clave da corrupción. Evidentemente, todas as políticas que fan vostedes están destinadas a favorecer determinados intereses empresariais. Esas empresas favorecidas polos negocios do DOGA e do BOE son as que despois financian o Partido Popular. Por lo tanto, todo o que sexa a partir da boa vontade de xenuidade de pensar que vostedes non fan un bon sistema do lixo porque non teñen capacidade, non teñen inteligencia, pois é raro. Eu creo que aquí non estamos divididos entre listos e menos listos. Creo que máis ou menos pertencemos á mesma especie. Simplemente que vostedes lles interesan unhas cousas e a nos outras. A xestión do lixo de Sogama non reduce, non recicla, non composta, é un auténtico desastre. Incluso un organismo como a Comisión Europea, que non é sospeitoso de ser marxista e leninista, di no seu informe sobre as políticas de estabilidade financiera de España, fala de varios sectores onde se podría millorar, e di, en el Estado español son objeto de vertido máis del 50% dos residuos municipales, non habiéndose aprovechado suficientemente as actividades de prevención e reciclado. Una aplicación plena de la legislación existente podría crear 54.000 puestos de trabajo y aumentar el volumen de negocios anual del sector de residuos en aproximadamente 5.700 millones de euros, reduciendo al mismo tiempo las emisiones globales directas e indirectas de gases efecto invernadero en 3,5 puntos porcentuales, hasta 6,1% en 2020. Esto diría Comisión Europea. E que é certo, en Sogama, non se recicla, non se composta, consúmese máis enerxía da que se produce. Evidentemente, só hai que explicar o negocio de Sogama para entender por que se fai isto. O negocio de Sogama ven a determinar que canto máis incinere, máis negocio para a Unión Fenosa. Por tanto, é unha empresa pública ao servicio de Unión Fenosa. Unión Fenosa consegue todos os contratos de suministro eléctrico, vendía a enerxía eléctrica primada ao precio de mercado máis o 75%, fixo unha rebaixa para facerse, evidentemente, con este contrato moi importante, paga o precio de mercado máis o 74,98%, obtivo este contrato adxudicado en maio de 2012 por 17 millóns e medio de euros, xusto 6 meses antes de que o Partido Popular en Madrid, parece que non hai boa comunicación, empezar a reforma eléctrica e suprimir as primas que a causa da ruína que ahora teñen que pagar os concellos que a subida do cano do 33,4%, e encima o señor conselleiro lles di ahora que hai cada un que se busque la vida pero que cumpla con a lei. Eso sí, nos non a cumplimos, pero os concellos sí, porque son, evidentemente, como a sempre, moi valentes e moi fortes cos débiles e moi sumisos cos poderosos. Esa tamén é outra característica do Partido Popular. Tamén pecha o círculo a Unión Fenosa co contrato de suministro de gas concedido tamén a Unión Fenosa. Unión Fenosa nos últimos anos, o Partido Popular obtuvo 7 contratos de suministro eléctrico e 8 de suministro de gas. Sempre Unión Fenosa, nunca ninguna outra empresa, casualmente. Por 41 millóns e medio de euros para facer funcionar as instalacións, etcétera, etcétera, os préstamos subordinados que se dirían no seu día, que o propio Consello de Contas dixo que eran onerosas para a Administración Pública, por os cales a Xunta e Fenosa cobraron en 2012 intereses 2 millóns e medio de euros. Podería seguir a explicar o que o modelo
de negocio que monta o Partido Popular para a Unión que non se desogana en moitas outras cuestións. E para isto, para evitar que os concellos e os cidadáns teñan que sufrir, ainda que sexa, un euro mensual, porque se van sumando as tazas de café que teñen que deixar de tomar os cidadáns, e xa son moitas, hai solucións. Solucións a medio e longo prazo, evidentemente, cambiar de arriba a baixo o sistema de xestión dos residuos para un sistema descentralizado e baseado nos principios da reducción, da reutilización, da compostaxe, etc. Pero a corto plazo tamén hai solucións, só fai falta vontade política. Nos temos propostas de extinción do contrato con Unión Fenosa de suministro eléctrico que nos salta 3 anos máis un de prórroga automática e a un contrato ruinoso para o interés xeral. Tamén hai propostas para que eses préstamos subordinados, 25 millóns de euros que hai que devolver en 2017 e 2018, se convirtan en capital. A Xunta de Galicia con 51% é socio mayoritario de Sogama, pode impor eso. E hai que esperar que se aprobe realmente o Real Decreto de Energías Renovables, a retribución das energías renovables, para facer un plan de viabilidade. Non se pode facer antes sin ter claro o que vai a pasar. Por tanto, a xestión de residuos xa sabemos como está. En canto a movilidade tamén falamos moitas veces disto, e tamén, evidentemente, temos que partir da mesma premisa que anterior. O modelo escollido tampouco é inocente. Nos creemos que neste país se apostou por fomentar as infraestructuras por estrada, os desplazamentos individuais, frente a un modelo máis ecolóxico, máis sostible de movilidade, baseado en potenciar o ferrocarril convencional. Dentro das infraestructuras de ferrocarril, potenciouse o tren de alta velocidade, ca obsesión da conexión coa meseta frente a potenciar outros servicios como son os de cercanía. Evidentemente, tampouco deixamos fora aquí o negocio. Evidentemente, a política de infraestructuras non o decimos nós, tamén o din na Unión Europea. O mismo informe tamén di o seguinte, informe da Comisión Europea. En España ya se ha abordado en gran medida el tradicional déficit de infraestructuras de transporte. La amplia red de autopistas, líneas ferroviarias de alta velocidad, aeropuertos y puertos resultantes también implican unos elevados costes de mantenimiento y un alto nivel de servicio de la deuda o de pago de los servicios de asociaciones público-privadas. Al mismo tiempo, la red adolece de la ausencia de interconexiones interoperables con otros Estados miembros y de una escasa integración entre modos de transporte, puertos, ferrocarriles, instalaciones aeroportuarias, líneas ferroviarias de alta velocidad, plataformas multimodales, corredores ferroviarios. Por ello, esto sí que nos parece clave, a pesar de que lo diga la Comisión Europea, es esencial la realización de un análisis de coste-beneficio transparente por cada nuevo proyecto de infraestructura. Evidentemente, esto es fundamental. Cuando se aposta por inversiones multimillonarias, hay que explicarle a la ciudadanía cuál es el análisis coste-beneficio. Con unha explicación transparente, con información, nunca se pode dar, porque evidentemente detrás está o negocio das empresas e o negocio do Partido Popular. A natureza perversa dos megaproxectos, dijo José Manuel Naredo, pois é o objetivo de producir bens e servicios, de cubrir demandas insatisfeitas, isto deixa de ser a finalidade do megaproxecto, para convertirse en un mero pretexto justificador do mesmo, que oculta a súa verdadeira finalidade, a saber, o latrocinio extractivo directo nalgúna das súas fases de desenvolvemento, asociado á obtención de concesións, de reclasificación de terreos e o manexo de abultados presupostos aportados, avalados polo Estado, sufragados por amplios colectivos de accionistas, usuarios ou contribuintes. Paiso paraugas ideolóxico da producción ocúltase un xogo de suma cero, no que o lucro e as plusvalías obtidos por algúns han de acabar pagando outros. De aí que as finalidades productivas e rentables declaradas que magnifican en principio o interés dos megaproyectos acostumbren a desinflarse a medida que se desenvolven e cobra forza a fase extractiva dos mesmos. Tanto máis importancia cobra esta fase extractiva, maior soe ser o fiasco económico do megaproyecto. O desarrollo do megaproyecto requiere, en primeiro lugar, plena complicidade entre políticos e empresarios a hora de promovelo e de consentir e ocultar a súa fase extractiva, unido a un despotismo político capaz de impoñelo sin discusión
sobre as numerosas alternativas de inversión. Por eso acostúmase a chantaxear a poboación presentando chave en man o megaproyecto como a única posible fonte de actividade, frente a que só se anteponen a miseria e o paro, evitando que a transparencia informativa e o debate libre cuestionen a decisión imposta e evidencien outras prioridades alternativas. Só sabendo isto se pode entender que neste país se inventisen miles de millóns de euros de alta velocidade e teñamos unha liña Ferrol a Coruña que pasa por Pontedeume, Cabanas, Betanzos, Miño, Cambre, Culleredo, a Universidade da Coruña, e cheio ao centro da Coruña, e cuya transformación nunha rede de cercanías operativa con frecuencias suficientes, precios competitivos, non sexa unha realidade. Só así se entende, porque sabemos que non son tan incompetentes como para durante 30 anos non ter servicio de cercanías cando temos feita casi toda a infraestructura. Só así se entende. Evidentemente, na mobilidade tamén ten moito que ver a ordenación territorial. Como se decía aquí, Barreiros. Barreiros é ese modelo de ordenación do territorio que evidentemente despois implica dificultades dunha correcta mobilidade. Barreiros, o que se dota de diñeiro nestes presupostos tan austeros para servicios sociais, para legalizar as cacicadas do Partido Popular, unha aberración. Evidentemente, despois de ver o borrador da Lei do Solo, xa entendemos todo. Unha Lei do Solo que volve a Lei do 98 do señor Aznar, onde vai ser moi fácil reclasificar, onde vai ser imposible conservar os núcleos tradicionais, porque vai ser máis rentable a expansión dos núcleos, e onde vamos a seguir sementando de caos, eso sí, de negocio especulativo. Outro punto, a protección da natureza. Protección da natureza. Desde que chegou o señor Feijó, as actuacións ambientais baixaron neste país un 67%. Investimentos reais en conservación baixan un 91% desde que chegou o señor Feijó ao goberno. Transferencias de capital para conservación un 90,6%. Este ano as axudas directas aos parques naturais son de 4.556 €. O ano pasado xa non eran moito, 23.333, pero este ano ainda máis. É evidente que o Partido Popular non cree que o desenvolvemento deste país pase por un mínimo respecto ao seu territorio, á conservación do patrimonio, cando nos creemos que evidentemente ese debe de ser o camiño. Así pasa o que pasa. E por último, tamén apuntar dentro da liña xeral as políticas de que a pesar de que nestes intres o Partido Popular está facendo uns orzamentos que castigan servicios sociais básicos, que castigan a sanidade e a educación, non lle dou emprendas de dedicar diñeiro deste presuposto a facer de negocios a empresas privadas. Por exemplo, destínase 1.900.000 € para o trasvase de Meirama a Cecebre, unha obra que debía de realizar e pagar a empresa Gas Natural Fenosa, unha vez máis, isto é unha relación de amor estable, en as relacións de amor estable, claro, para que esteamos contentos na parella, desde cando hai que ter un detalle, un regaliño. Este regaliño tamén, evidentemente, sirve para manter a chama do amor entre Gas Natural e o Partido Popular. Trasvase de Meirama a Cecebre, que, ademais, pon en perigo a saúde das persoas. E si temos que remediar que as augas de Meirama dupliquen as concentracións de níquel que se consideran non nocivas para a saúde humana, vamos a ter que pagar nós, e non pagar Gas Natural Unión Fenosa, como cando se lle diu a autorización de vertido de augas que era obrigada a costear eso. Tamén non se gasta 1 € en equipamentos sociais na cidade da Coruña, pero se vai a destinar unha cantidad de millonaria para soterrar o túnel ou facer o túnel do Parrote, etc. Por lo tanto, o modelo do Partido Popular, lonxe de cambiar, aposta pola mesma política, aposta pola mesma xestión do lixo, só que cada vez costándolle máis a cidadanía, aposta polo mesmo modelo de movilidade baseado nas infraestructuras de estradas, desplazamentos individuais, aposta polos megaproyectos, polo despilfarro,
aposta por la desordenación del territorio, incoherentemente con que digan algunos consejeros, como la consejería de Medio Rural, remato ahora, cada vez va a ser más difícil concentrar el base territorial para las explotaciones agrarias con esta ordenación del territorio y sigue trabajando para determinados intereses empresariales. Muchas gracias.